Venga, vamos. Sí, amigos, vamos a tener ahora un sketch maravilloso que va a durar mucho más. 3 segundos, Sí, sí. Porque si no, no me da tiempo. No, llevan 7. Vale. Amigos, como os digo, vamos a ver un gran sketch que va a durar mucho más de 33 segundos, no sé cuánto, quizá 1 millón de segundos, 2, 6, 14.502, es igual, ¿qué importa? ¿Qué más da? Vamos a ver un gran sketch divertido, fantástico, moderno, nuevo, transgresor, la leche. ¡Qué pedazo de sketch! Bueno, un sketch tan sketch, que es que es un sketch de mariscadores. ¿De qué va a ser el sketch? Sino de mariscadores, mariscadores sketch. Día máis con 4 ameixas na malla, Paco. Non hai ameixa, non hai ameixa. Volvo a repetir, non me vuelvo a levantar a las 7 de la mañana. Pero a culpa é nosa levantarnos ás 7 da mañá. Pande vamos ás 7 da mañá? Pande vamos tan cedo? Que a min dicíame meu pai de chaval, levántate, madruja, porque unha vez un madrujou e encontrou un billete de 100 euros. E eu, coño, máis madrujou que o perdeu. Tanto madrugar. Tanto madrugar. Tu ves que Pablo Escobar se levantaba ás 7 da mañá para ir traballar? E fixo un imperio, non sei de qué, que non estudiara, non fixera nada. Madrugar. Tu crees que madruga? Quen madruga? Joseba, de Carreglas. Ese sí que madruga. Non chegará a nada na vida. De que estás a falar, Paco? Xa está, acabei. Acabas? Sí, acabei. Vamos a ver, se non vamos ás 7 da mañá, vamos ás 12 da mañá, a ameixa vai estar desperta ás 12. Pregunto. A ameixa pásalle como as personas. Tú levántaste pola mañá bien animado. El día va a ser bonito, el día va a ser bonito. E ven un gilipollas que che jode o día. No caso da ameixa, somos nós, os mariscadores. Como falo, é que comprei todos os libros de Miguel Ángel Revilla. E no meu caso, sabes quen é a que me jode a min o día? Quen? Tu madre. Non fales dela así, Por cierto, onde vai tu nai? Oh, non che contei. Espectacular. Espectacular. O outro día, hai unha semana, estaba a miña nai que veo aquí e pasou, ocorreuselle coller a escoba, pasar a escoba un pouco. Estaba ela aquí barrendo, vina eu. Estaba barrendo aquí. E tiño o recolledor nunha mão e a escoba noutra. E foi a barrendo. E non sabes ese hilillo que queda entre o recolledor e a escoba? Foi pa. Sí. Está en Salamanca. E foi... Entón, o hilillo vai a menos, pero sempre queda un pouco. Comprei unha aspiradora e vexo outro día que a aspiradora co recolledor. A ela Pfizer reventou. Pero escoita, para lá ese tupper non é dela. Mandouno ela isto para comer, para nós. De Salamanca? Desde Salamanca. Viña unha nota que puñía pa miña nora con cariño. E unha foto ela así. Dios. Trai. A ver, eu conto que ela en Salamanca vire e volva pa aquí. Trai. Ahora como se me desoriente. Que mandou? Mandou, non sei que. Mandou as cunchas chupadas. A ameixa comeu nada ou que pasa? Pois, para ser ameixa de Salamanca tampouco é tan mala,
Buenos días, princesa. Quen lle dera a Leonor vivir a mitad do ben que vives tú. A mitad. Non dices nada o que? Sono fuori di testa, ma i diversi de loro. Sono fuori di testa, ma i diversi de loro. Carallo, para ver a Eurovisión levantouse o tipo, A ver, bamboleo, non te levantas. Ai, que fillo. Pódeme pasar a auga, por favor? Coita. Está moi raro, Paco. Paco! Que? Está moi raro, Paco. Dixo, por favor. Emocionei-me un pouco. E levantouse sin chamar por É ele. verdad. Veu el solo sin preguntar por él. Grazas. Está estudiando cas monxas ou algo. Disculpádeme. Ostra, é un robot! É un robot, Antonia! Un robot! É un robot! É un robot! Fixéronos un robot! Ah, sí, é cando cambiaron de noite. Dáballes tempo, mentre dorme dáballes tempo. Por certo, olvidei de comentarvos. Dime, cariño, dime. Apunteivos para ir a Marte. Xa na vin vir, Antonia? Pero como que nos apuntaste Vamos a ver, José. para ir a Marte? Que significa que nos apuntastes para ir a Marte? Pedían xente para ir a Marte e apunteivos. Saídes mañá ás 10:30. Pero entón, para que mierda me apuntas para ir a Marte? Apúntame para ir ao Club Venus, pero non me apuntes para ir a Marte. Pero este tío... Pero, por que fixestes eso, Josiño? É que entre toda a xente apuntada non había ningún mariscador. E como non había mariscadores, apunta... Había laterales izquierdo do Alondras. Non, e non se apuntan. Por que non se apuntas tú para ir a Marte? A que vamos ir a Marte nós? A que? É que sempre vos andades de queixando de que non hai ameixa. É igual a Marte hai ameixa. Aí tens razón, Josito. Aí tens razón. Pero vamos a ver, Antonia, por favor, Antonia, centrémonos un pouco. Pero que estamos falando de ir a Marte como se faláramos de ir a Villa García de Arosa. Por aí levará, ao mellor o doble, pero por aí andará. Pero que o doble, Antonia? Canto lle levou ao robot este que mandaron os de Estados Unidos, a NASA, chegar a Marte, ao Privilege? Canto lle levou? 6 meses. 6 meses! 6 meses? 6 meses. Pois tampouco me parece tanto, a mellor é boa carretera. Non. Antonia, tardou 6 meses sin xente. Está caladiño, que ti afogas nun vaso d'agua. Vamos a ver, Josiño, coítame a min. Vamos a Marte, loco. Canto che... Total. Caberá en martes, un jueves pola mañá, caberá en martes, dime tú a mí. Pero bueno, é igual. Oita. Vamos a Marte. Josiño, canto che valeu o viaxe a Marte? 100.000 euros. Canto dixo? Canto dixo? Canto dixo? 100.000 euros, pero que pagamos nós os viaxes de todos os que van a Marte, ou como é? Pero espera, igual que che digo unha cousa, digo che outra. 100.000 euros ir a Marte non é caro, No. 100.000 euros é caro ir a Marte, 100.000 euros ida e volta, non é caro. É que é solo ida.
Pero que nos colliche? Ida na máis. E que ida e volta eran 200.000 euros e igual non vos gustaba. Claro. E pa que ibas gastar tantos cartos se ao final non nos gustaba? Coño, pero se non nos gusta, quereremos volver, joder. No. Por que non te apuntache tú? Apúntate tú. Apúntate tú. Lo siento mucho, la vida es así, no lo he inventado yo. Os guionistas pasan a letra das cancións, pero non lle pasan a melodía. Non pasará. Bueno, ao final vou acabar dando a patada, se non acordo que che digo. Non podo ir a Marte. Ah, claro, como vas ir a Marte xa pola mañá, normal, non podes ir. Non entraba polo ventanuco da nave. Non entrabas pola porta da nave. No, para ir tú a Marte van ter que facer a nave contigo dentro. Vamos comer e pechar as fiestras que non nos escoita naide, por favor. Pois sabes que che digo, Paco? Que eu quero ir a Marte. Queres ir a Marte? Ahora tua mãe quer ir a Marte. Por culpa túa, ahora tua mãe quer ir a Marte. Vas ir a Marte tú, Antonia, que te perdes no Marineda. Que ten que ver? No Marineda, unha veciña nosa, Alejandra, a señora, consta a señora Alejandra. Foi o día da inauguración e a familia di ten que estar ali. Porque oen o móvil, chámana, e oen o móvil, ten o coche no Vamos a parque. ver, Paco, que terá que ver unha cousa ca outra. Se aquí non hai ameixa, haberá que ir buscala onde a haxa. Vale, e xa sabes tú que hai ameixa en Marte. Ah, xa sabes ti que non hai ameixa en Marte. A ver, por que o sabes ti? Agora non se sabe prácticamente nada de Marte. No, que estades pendientes tú e Jorge Mira. No, digo eu, Eu só espero que en Marte non haxa marea roja. Non é raro. Chamaño planeta rojo, é raro que haxa. Antonia, por favor. A cuenta. Hola, moi boas. Hola. Francisco López Cajaravilla? É vostede? Eu non, aquí non hai ningún Francisco. Paco! Paco vende Francisco. Pero a mí, por que non se me informa de... Quen é usted? Vostede... Acaso, señorita, ele é Francisco Cajaraville. Moi amable. Vostede é Antonia Martínez Castro? Servidora. Moi ben, pois... Usted? Eu son azafata. Ostra! Si vanme acompañar agora, temos o Privilege Too Fast to Furious 3 agardando na porta. É o da nave que vai a Marte. Claro, vamos en Flyer, mirad, non vamos ir en Ryanair, claro, normal. Xa. Pero me dixo o meu fillo que era mañá pola mañá. Non, temos que facer trasbordo na Lúa. Pero serás cabrón, non escolliche nin vuelo directo. Hai que ir á Lúa. Hai que facer trasbordo. Hai que ir á Lúa e da Lúa a Marte. Ah, claro. Das unha volta. Pero a luna hai que ir de noite, se non de día como a topas. Moi ben, imos logo, si? Eu léveme a calquera, a onde sexa. A mí dame igual. Vamos. Eu vou levar dúas mudas, porque... E cagarei por mí no despegue xa. Si? Bueno, vamos. Imos logo, non? Princesa! Queda usted sola, Quero dicir que ahora queda sola na casa. Hai que facer as camas, recoller, lavar a roupa, pasar o ferro... Bueno, pero o primeiro que tens que facer é ir á compra, porque está a nevera vacía. Pero como solo? Comer. Como solo? Que? Solo, claro. Como solo? Vas comer ti solo, facer a comida... Pero tens que ir ao súper, Sí. que está a nevera vacía. Conoces que hai uns sitios que pon así, supermercado. Eso hai que entrar con plata, porque si no...
Ali fas a comida, frites unha costilleta ou coces ou faste un juanchi e listo, vale? E logo non hai nada de comer. Estou dicindo que está a nevera vacía ou non me Hai ois? que ir a comprar a comida e ir para cá. Ahora hai que espabilar, E muchacho. unha cousa. E no cohete hai comida? Non a vai precisar, imos estar ano e medio dormindo. Como? Ana medio dormindo. Vou eu!